Dende o 2014, o Grupo de Desenvolvemento Rural Salnés Ullaumia apoiou a posta en marcha de 224 proxectos no marco do programa Líder 2014-2020. Proxectos que no seu conxunto recibiron axudas de case 2,9 millóns de euros e que representan máis de 13 millóns de investimentos repercutidos nas comarcas do GDR. Eu penso que efectivamente o GDR está a servir para esa finalidade para a cal foi creado, esa teima e eses elementos fundacionais de xerar emprego, de fixar poboación rural, de xerar sinerxias na propia comarca. Creo que ao longo destes anos tense demostrado moi activamente que se están conseguindo cousas. Hai un tecido moi dinámico, o tecido do Salnés Ullaumia, e preséntanse moitos proxectos, e a idea é ser quen de poder identificalos, baremalos e poder axudalos nas nosas posibilidades. Estes datos foron tratados onte na 10ª Asamblea Xeral do Grupo que se celebrou en Cambados. Aprobar o orzamento do ano 23, presentar o orzamento do ano 24 e tamén, como non, facer unha escolma de todos os 224 proxectos que ao longo desta temporada se teñen traído aquí ao GDR, ver un pouco que indicadores, como repercutiron a nivel económico na comarca, canto emprego se creou, facer un pouco unha escolma de todos eles e ver que efectivamente estamos nese bo camiño. No marco deste encontro, a directiva do GDR deu tamén conta da próxima sinatura dos convenios para conseguir novos fondos do Plan Estratégico da Política Agraria Común do Líder 2023-2027. Tamén da próxima convocatoria de axudas que agardan poñer en marcha a principios do vindeiro ano. Confiábamos, e así o fixen saber, que nesta remuda tamén que ten habido dende a propia Consellería de Medio Rural e tamén desde a Dirección da Gader, xente que directa ou indirectamente coñece de primeira man cal é a problemática destes grupos e espero, e así o considero, que desde esa sensibilidade serán quen de dotarnos de máis cartos que nos poidan facer tamén facer frente a cada vez máis proxectos que as oficinas do noso GDR chegan todos os días con xente que ten un proxecto que presentar e que pide axuda para poder sacalo adiante. A esta Asamblea Xeral asistiron representantes de asociacións como Mulleres Rurais de Ribadumia, Bata de Vilagarcía, o Batuqueiro de Cambados, Arousa Moza, a Asociación Española contra o Cancro de Sanxenxo ou a Comunidade de Montes Veciñais en Mancomún de Noalla. Tamén representantes da Deputación de Pontevedra e dos concellos de Cambados, Portas, Moraña, O Grove, Sanxenxo, Meaño, Ribadumia ou Meis.